Cando eu estaba comezando a escribir en galego, a finais dos anos 70, eu aprendera galego por inmersión na casa de Toba, mas para escribir, nese momento non había dicionarios, e os únicos dicionarios que tiña na casa era o de Xosé Luís Franco Grande e o dicionario de 3 tomos de don Eladio. Porque Xosé Luís Franco Grande foi poeta, é o que celebramos hoxe, é o que celebramos no Día da Poesía, nestes días da poesía, mas foi tamén lexicógrafo, tomando o léxico de Tebra, fixo un traballo esencial nese tempo, como outras persoas de Galaxia, intentando recuperar e dar ferramentas para a xente que falaba e escribía galego. Tamén foi xornalista, tamén ensaísta. O libro de Memorias dos anos escuros é un libro excelente, de gran espírito crítico. E hoxe, da súa poesía, do libro Entre o sí e o non, escollo o poema Sibila, que está dedicado a Xoana Torres. Sibila. Amóstrame eses ollos, esa ollada escura como o bosque. Fala, que o teu silencio de penedo é unha areira que rube a retorcérseme arredor da gorxa. Quero alongar chamán, que te me abriras toda cara a min, fiestra para ollarnos ben, camiño que me amostre o que hai detrás. Onde gardas a chave dos segredos? Que brétema che escorre polos ollos, que eu ando sin acougo a facer miña a túa escuridade. Déixame erguer, ao menos, esa tampa que me esconde o xoiel dos teus segredos, onde eu non podo darme, nin atopar por onde hei de coller, onde ti xogas entre o sí e o non. Déixame soio, así, sin máis ninguén, por si dou co eido meu, un curruncho onde poida estar comigo, pois non me atopo a xeito o teu mandado. Astracando irá en min o nevoeiro que espallan os teus ollos, astracando a conversa en clave escura que ti fías e teces para ti mesma. Non sei que fita o teu ollar escuro, que aniña no meu ser. Chove brétema escura dos teus ollos e está choída a porta que dá a min. Xosé Luís Franco Grande, Sibila.